Que sons te conectan con teu traballo? O vento, todas esas plantas, fitoplancton, algas que hai no mar, generan a mitad do oxígeno que nós respiramos en terra. Pero para que chegue aquí, ten que haber o vento que levante ese oxígeno e o traia cara a terra. As cores dos cultivos de microalgas cos que traballo e o sonido, o son da sala de cultivo, o son do burbulleo, das bolsas, os balóns. Somos un único grupo, pero el está centrado nos pigmentos e eu na determinación de toxinas. Mais ben traballo con técnicas analíticas, con equipos de cromatografía, detección pois con fluorímetros, con espectrometría de masas, xa técnicas de análisis químico, pero xa moi especializadas. Teño moita curiosidade por esa sensación debaixo da auga que te corresponde ao teu traballo, non? Cando estás baixo do mar, oeste a ti mismo respirar é unha sensación rara. Ti cando estás sumerxido oes moitos ruidos, oes barcos, oes o propio aire que estás a respirar, oes os peixes que están a mordisquear nas pedras e nas zonas onde se alimentan. No noso grupo facemos simulación, optimización, control de bioprocesos e de sistemas biolóxicos. E, claro, os sons son moi computacionais, case todos, pero os sons son cor, porque nós todo o representamos logo pois con gradientes de cor. Na ciencia, por exemplo, plantes as ecuacións onde representas esa realidade cos términos máis importantes para poder interpretala, e a arte tamén intenta acceder e extraer e representar esa realidade complexa para intentar transmitirla ou entendela, non?